Ola, son Manel Cráneo e o próximo sábado 28 de xullo participarei nunha xornada de campo na escavación arqueolóxica que está a levar a cabo na Torre dos Mouros, en Lira. Tomarei bocetos no meu caderno, falarei con arqueólogos, investigadores que están levando a cabo esta investigación e con toda esa información farei a posteriori un cómic, unha historia que reflecta un pouco a hipótese que saia desta investigación arqueolóxica. A idea fundamental é deixar plasmado nese cómic cales poden ser as orixes deste enigmático e un pouco esquecido asentamento. Para un autor que no meu caso se considera amante da historia e de todo o que sexa investigación arqueolóxica, estas cousas son temas bastante apaixonantes, participar en primeira persona nun proxecto destas características que ademais interrelaciona arqueoloxía e cómic, que me parece algo moi innovador, creo que é un auténtico luxo. Por lo tanto, estou moi agradecido tanto a Manolo Gago, que me fixo o convite, como a Consellería de Cultura e as entidades que apoian o proxecto, poder participar nel e ser unha parte activa do equipo